Hola, buenas tardes. Son Consuelo da Horta de San Saturniño. Sempre repetimos o mesmo, xa nos debedes de conocer de sobra. Mira, hoxe vamos sementar aveas. Vou sementar aveas. Esta é a avea negra. É un pouco tarde para botala, pero vamos facer a prueba a ver se dá algo. Así que como están as terras vacías, que patacas non podemos plantar, pois botamos aveas. E despois sabemos de botar a continuación trigo sarraceno, o de cruz. Pero estes días non, cando o botemos xa os enseñaremos. Así que vou empezar a sementar, pero non pode andar moito que estou presa por un cable. Así que vou alo, vedes? Fais así, máis ou menos. Bueno, o caso non é non botalas todas xuntas, non? Eso. Eu nas estou intentando enseñarlles aos novos para que boten algo espaleado, porque se botan eles deixan que a presa toda xunta, iso non se pode facer. Así que agora un experimento xa o fixemos e van a seguir sementando eles para que aprendan, porque eu xa vou para o arrastre. Así que hasta outro día, cando nazan volvolas a enseñar, son aveas, non é outra cousa. Pero as aveas son boas para a terra. Son boas para a terra moito, porque aportanlle nutrientes á terra e máis son boas para a xente tamén. Que dan moito a fariña de avea para moitas cousas. Eu estou no comendo, esta me anda mellor o corpo. Ala, abur, hasta outro día. Bos días, prezados seguidores da Horta de San Saturniño. Hoxe toca enseñar as aveas que sementei no mes de abril. Xa hai 3 meses. Como vedes, xa teñen gras. Non levei o proceso desde un principio por falta de tempo. E veces tampouco me acordaba, outros días chovía, outros días facía vento e non me facía facedoiro disto. Agora estou enseñándovos xa o proceso casi final. Aquí teñen a semilla. Hai 2 clases. Esta chamase avea negra. Esta que é máis baixa, máis mesta, e ten as semillas máis gordas, é avea blanca. Pero o que vos vou enseñar tamén é a rolla que teñen. Todo iso amarillo non é normal, é unha peste. E chamase rolla. Non vos enseñei como nacen, pero imaginade que nacen como unha erva. Se nunca vestes nacer unha erva, enséñevola eu. É así. Nacen pequeniño e son así igualmente así. E van medrando, medrando, e despois polo medio botan o que é para a semente, para a espiga, que é isto. Entonces esa espiga é a que despois bota o que é a avea. Esta é unha semilla dunha avea. Está verde, ainda hai que esperar como 15 días ou así que madure. Despois, cando maduran, mállanse igual que se fora trigo ou centeo. Agora, como non hai as malladoras, nin hai nada, nosotros para aproveitar a semente, a que podemos ripámola así, chamámoslle ripar, facer este gesto coa mão e tirar por elas así. Aí, quedou sin semilla. E a semilla quedou na má. Esta xa ten a semilla seca, pero é moi cativa. Está chazada, non ten fariña. Isto nunca se utilizaba para comer. Era para os animais ou simplemente collíase para ter a semilla e sementala cos nabos no mes de setembro. Botábase todo xunto que se chamaba o naval. E despois íbamos as mulleres todo o inverno, con frío, de xeada e saraivas no medio, e así temos os brazos con reumas e con cousas, escoller as aveas dos nabos para dar ao gado. E entonces quedaban os nabos solos. Imaginade os equilibrios que había que facer para cortar as aveas e os nabos non. Pois se será o que se facía. E despois os nabos quedaban ali medrando para collerlles as navizas e despois os grelos. E despois cortábanse finalmente e volvíanse a dar ao gado. E dábaselles cocidas nunha caldeira
e quitábase todo aquilo que cheiraba, que apestaba, e o gado comía, non tiña outra cousa, e tiña que roer así. Así que, vedes que as cousas non son fáciles, nin nada doadas.